O delegado territorial da Xunta, Gabriel Alén, recoñeceu a labor das agrupacións de voluntarios de protección civil de Ourense, que non puderon asistir ao acto de condecoración de protección civil de Galicia. As delegacións de Vilaño de Conso, o Carballiño e Celanova recibiron o recoñecemento pola súa labor tanto na vaga de incendios que asolou a provincia no verán, como nas inundacións dos primeiros días deste ano. Eh, nas agrupacións de voluntarios de protección civil, facendo ese traballo, eh, como digo, sempre altruista, desinteresado, en, en calquer época do ano, en calquer día, eh, e poño, penso que en este ano é moi, a, moi acaído, eh, falábamos dos incendios de, do mes de, de suyo, especialmente os do mes de xullo do, do, ano pasado, pero tamén, eh, comenzando o día un moitos de vos, o día un de, de Saneiro, con ese inicio de ano accidentado polas, polas choivas, polas inundacións, eh, e aí gustaríame destacar tamén ese traballo, en concreto, un día que é un día que, para estar coa familia que moitos de vos, igual que moitos alcaldes, concelleiros, equipos de emergencias, estaban nas rúas pois, facendo a vida máis sencilla, máis fácil, eh, solucionando problemas de, de, de primer nivel eh, a cidadanía. Os condecorados no acto foron aqueles que contan con polo menos 25 anos de servizo como voluntario no Corpo de Protección Civil. Esa insignia que é importante en sí, que ides levar seguro con moitísimo orgullo, eh, pero que, como digo, é un acto de reconocemento eh, por ese traballo, por esa trasectoria, esos 25 anos en dedicación eh, á sociedade eh, civil e por, por nada, máis que nada, pues, eh, dun seito altruísta do, vosso te, do vosso tempo libre adicado á cidadanía. Por lo tanto, quero agradecervos eh, a presencia, agradecervos esa trasectoria e agradecervos esa dedicación e, e con moitísimo gusto vamos facer entrega desas de de insignias.